Ola, boas. Cando decidín ir a este sitio, que realmente había pasado moitas veces perto del, pero que non había encontrado nada, ningún cartel, ni nada que me indicara da súa existencia, andou buscando nas redes, a pouca información, non é moita, pero chamoume a atención, e máis agora que veño de subir por aí, polo camiño, se fai un calor de medo grande, e leía algo así como que cando neste lugar se celebraba romería, misa, había unha cantiga que alguén recolleu que decía: "Ai que cansadiño veño de carrexar na madeira para lle facer a capela a San Xosé da Landreira". E Landreira é un sitio en Acevedo, Ponte Sampaio, a Ponte Sampaio. Aquí hai unha capela e hai un restos dunha edificación que algúns dicen que noutro tempo foi un mosteiro. De feito, a construción é robusta, sólida e importante, e quen sabe, porque pode ser que queden restos de, poida ser que se reutilizara as pedras para o mosteiro, para facer esta edificación. É unha edificación grande, potente. Vamos a dar unha volta. Bueno, decía, aí vamos a ver agora, a edificación pouco queda, pero era unha casa grande. E ali ao fondo, a ver se se ve xa, eu estou na vendo, pero non sei se co pau serei capaz de guiarvos ao sitio. Non, non, pero vamos a ir agora. Aí queda unha pequena capela dedicada a San Xosé da Landreira. Eu a toda a xente que lle preguntei, alguna fuente teño para preguntarlle, me dicen da Landreira. Sin embargo, nalgún sitio pon de Larga Vista tamén, San José de Larga Vista. E está a capela. Oxe non queda nada, está nun estado bastante ruinoso, sabedes, coberta da maleza e demais. Por aquí, fai uns anos, se fixe unha ruta de senderismo o Concello de Pontevedra, porque aquí en Acevedo é un sitio, a ver se desde aí somos capaces de ver. Esta sería o altar da capela. Aí hai unha figuriña de San José, e debaixo pon aí de Larga Vista. Non sei, pero os veciños conocen por San José da Landreira. Landreira é o lugar, Landreira é este monte no que estamos, con uns penedos grandes, importantes. Debo de facer aí uns anos, debo de haber un lume. Bueno, houve lumes importantes. Aquí parece que houve máis dun lume, porque está bastante deteriorado o monte, non? No. Bien, pois, aí queda o sitio. Xa veremos. E aí, xo solo permite, heredes, os restos desa edificación que dicen que foi parte dun pequeno mosteiro que houbo na zona. Non o sei. E aí na capilla tamén hai unha inscripción, despois xa vos contaré a detalle máis, pero parece ser que data de principios do ano 1800, esta edificación. Poido ser que houbera xa algo anterior. Vale, eu voume meter aquí a facer unhas fotos. Aí tendes o resto da edificación. É isto que non da Ponte Sampaio, lugar do Acevedo. Non hai señalización, pero é fácil. A parte
Despois no blog eu pondrei unha ubicación do sitio e creo que é fácil de atopar. Vale. Pois aí queda. Espero que vos guste. Estes días vamos parar por aí, porque tamén hai un acueduto, hai uns muiños en Acevedo importantes, hai un muiño de Cubo que é un muiño impresionante. E, bueno, a última vez que estuve daba realmente pena como estaba, xa vedes como está isto, non? Coberto de maleza, e pouco se pode ver. Pero, daremos unhas voltas por aquí. A ver o que atopamos. Ah, e por certo, mañán vamos a estar en Fornelos, porque nos van a enseñar dous muiños que descubriron. Un deles levaba moitísimos anos tapado pola maleza, e tamén dun sartego que hai ali. Tampouco encontrei moito en ubicación, pero me dixeron que hai un sartego excavado na pedra, e por ali andaremos, xa compartiremos con vos o tema ese. Vale, hasta logo. Xa pondremos máis fotos de San Xosé de Landreira ou de Larga Vista. A mí personalmente gustamo de Landreira, suena moito mellor. Hasta logo.